A veciñanza de Barro, afectada polas ordes de desafiuzamento, continúa sen atopar unha solución ao seu problema. E lonxe de ver a luz ao final do túnel, cada novidade supón un golpe máis para os seus intereses. Este xoves manifestáronse ás portas do xulgado de Caldas debido a que un dos veciños foi chamado a xuízo. Un xuízo que se celebra a pesar de que as negociacións coa Sareb xa están en marcha. En principio pedímolo paralizar porque non ten ningún sentido que estemos nunha negociación e estemos no xulgado, e eles decidiron fai 2 días que o xuízo tiña que continuar, co cal creemos que das negociacións é falso, que nos piden papeles por pedir e que siguen sin querer arreglar nada con nós. Nas negociacións, a veciñanza e a Sareb buscan chegar a un acordo co prezo dos pisos para que os alugados poidan mercalos en propiedade. Pero, segundo denuncian, o Banco Malo só lles pon trabas para evitar reducir as cantidades das súas ofertas e que as negociacións se alonguen. O sea, que non nos poden votar hasta o día 30 de xuño. A partir de aí, sí que poden facelo. Entón, eu que penso é que están alargando o tempo para que chegue o día 30 e nos digan, mire, señores, isto fuera. O xuízo celebrado este xoves foi contra o empresario da clínica dental polo dereito de retrato do inmoble. Este xuízo era para o retrato do piso, para que eu poida coller ao mesmo precio deles. Pero xa non tiña lógica se estábamos con un acordo, con unha negociación. Entonces, isto non tiña xa ningún tipo de lógica de que se celebrara. Tras a celebración do xuízo, os afectados mostráronse pesimistas, xa que sinalan que a xuíz tratou o tema ao igual que no caso da empresaria de Agrocampo, a cal recibiu unha sentenza desfavorable de 14.000 euros polas cotas do xuízo. O medo sempre o tes, que non entendemos, de feito, coa sentencia de Carla, é que non ten nin pés ni cabeza. Eso xa foi unha sentencia un pouco rara, porque había cousas que non, o sea, que non estaban de acordo unhas cousas co que dita o xuez. E no meu caso, pois bueno, supóñome que non sei, non quero decir nada, pero supóñome que vai a ser unha cousa similar. Os afectados non entenden o comportamento que ten a Sareb, xa que o banco atópase vendendo pisos a prezos inferiores dos que o mercou, a diferencia deles que buscan compralo pola mesma cantidade ou incluso un pouco máis. Lamentan que os políticos non fixeran nada para solucionar o seu caso. Reunímonos cos políticos que ao final non fixeron absolutamente nada, nos viñemos con unha boa sensación, pero ao final nada, non fixeron absolutamente nada. A expensas do que pase coa sentenza, os afectados afirman que continuarán coa mesma folla de ruta, movilizándose nas rúas e mantendo negociacións coa Sareb ata que o banco rebaixe as súas pretensións a unhas cantidades que consideren xustas para mercar os inmobles.